Chapela inaugura mañá a Liga Galega de Traíñas, competirán as 3 categorías e a presenza barbanzá está garantida con 4 equipos, Puebla, Cabo, Urme e Rianxo. Os amantes do remo gozarán a partir desta fin de semana dunha emocionante temporada de traiñeiras. A Liga Galega Trofeo Xunta de Galicia arranca mañá no concello de Redondela. As augas que bañan o paseo de Cardona en Chapela será o escenario no que os equipos da Liga A, Liga B e Feminina loitarán por anotarse a primeira vitoria da temporada. A competición arrancará coa Liga B. Ás 5 da tarde está previsto que comecen a remar os remeiros dos 5 equipos que se medirán para loitar polo ascenso. Puebla será o único representante da comarca nesta categoría e se verá as caras con Salgado Perillo, Chapela Bofco B, Bueu B e a Cabana Ferrol. Logo será quenda da Liga F. Este ano contará con máis competidoras ao pasar de 7 equipos a 10. Cabo da Cruz, logo do seu descenso da Liga Euskotren, será unha das favoritas a facerse co título galego. E Rianxo tamén se coa nas apostas logo da boa campaña que firmaron as remeiras o pasado ano. Mañá inician unha nova campaña e a súa regata está prevista para as 5:30 da tarde. E para pechar a xornada vivirase a emoción da Liga A, na que haberá 11 equipos. Cabo da Cruz e Urme serán os representantes da comarca que se medirán a rivais da talla de Chapela Bofco, Samertolameu ou Tirán. Esta primeira proba da temporada arrancará ás 6:30 da tarde.